espero que vos guste moito. Para esta actividade precisaremos unhas tesoiras, pinzas de cores e pinturas que estean coordinadas cas cores das pinzas. Tamén podedes usar rotos. A continuación, e coa axuda dun adulto, podedes recortar o folio así, en tiriñas. E agora xa toca colorear. Eu, por exemplo, estou facendo círculos. Vale, colledes a pintura e podedes facer un cuadradiño, un círculo ou aquela, calquer cousa que se vos ocurra. E agora comeza o xogo. Tedes que poñer a pinza co color que corresponda. Espero que o pasedes moi ben. Eu xa vou comenzar a xogar. ¡Chao!